Ben, o texto que vou ler, o texto propio, é un pequeno relato inspirado nunha composición poética medieval, concretamente nunha das cantigas de Martín Códax, e que ten, polo tanto, un ton deliberadamente poético, e vinculado tamén, pois, aspectos da miña experiencia persoal, é dicir, neste caso o nacemento, nunha zona da cidade de Vigo, onde imaxino, non?, o escenario, non?, da cantiga de Martín Códax. Ben, o texto titúlase Martín Códax soña amiga. En Vigo, naquel pequeno recuncho mariñeiro, no incendiado solpor estival dun día de Santiago do ano 2257, Martín Códax, xograr, soñou que se tornara querido pola descoñecida enxergada no adro da igrexa de Santiago, a carón do areal. A fermosa amiga xurdía das ondas e bailaba unha danza maxestosa e sensual, cos seus ollos grises e desmedidos abarcaba todo o horizonte. Danzaba e sorría saudosamente, dirixíndose cara a unha veleira. Estendeuse na herba debaixo da árbore e comezou a cantar. Cantaba unha canción de amores perdidos no mar. Pouco despois, a rapariga avanzou cara a el. Os seus cabelos soltos falaban como os seus beizos. Teño un galano no adro da igrexa, dixo a muller con voz de sombra. Martín espertou durante un anaco e logo seguiuna lenemente entre herba e area. Ela vestía un cendal lixeiro e branco como a escuma. Deitouse entre flores estrañamente azuis e cunha voz doce e desconcertante cantou o amor e a danza no adro da igrexa. Cando acordou, o sol xa desaparecera das illas de Baiona. O día de Santiago, señor do señor da súa vila, esmorecía e Martín, coa canción entre os labios, foi para a fonte e lavou as mans murmurando: E no sagrado en Vigo bailaba corpo velido, amorei. En Vigo, no sagrado, bailaba corpo delgado, amorei. Bailaba corpo velido que nunca houbera amigo, amorei. Bailaba corpo delgado que nunca houbera amado, amorei. Que nunca houbera amado, ergas no sagrado en Vigo, amorei. Que nunca houbera amado, ergas en Vigo no sagrado, amorei.